Benvidos a esta nova presentación de un vídeo por parte do BNG de Antas na finca en Frádegas, donde se acometeu a transformación dun centro de ecoloxía aplicada certificado hai algo máis de un ano nunha piscina de chapoteo. Levaros a cabo varias actuacións, como a ampliación, como vedes, da zona de estacionamento de vehículos. Antes era prácticamente nula, e algo traballouse tamén nos accesos. Permitideme que diga, piscina ridícula, ben vedes as dimensións que ten, e este é un proxecto singular ao que o BNG de Antas se opuxo sempre con firmeza e con contundencia. Non entendíamos, e seguimos sin entender, como se pode invertir 200.000 euros nesta finca, nunha piscina que non vai prestar ningún servicio á cidadanía, e por contra deixanse de acometer obras tan interesantes e tan reivindicadas polos veciños como son traídas de auga, como son saneamentos, como son as pistas que forman parte dun clamor popular o seu arranxo polo seu deplorable estado, etc. E outras pequenas actuacións que son moi pedidas polos veciños. Temos que poñer o exemplo da traída de auga de Anta e incidir en que hai veciños no propio núcleo que non se poden duchar pola falta de presión de auga debido a ter unhas cañerías de fibrocemento instaladas nos anos 70. Estas obras que se están levando agora a cabo é unha reproducción das que se levaron, como dices a ver nestas fotos, hai algo máis de un ano cando se certificou o centro, como decía antes, de ecoloxía aplicada. O problema deste tipo de actuacións, xa aparte de ser un error político, de ser un dislate, é que non son asumibles para un concello, non son económicamente sostibles para as arcas do concello. E o resultado é o que estades a ver, como pasou co centro de ecoloxía aplicada, silvas, toxos, etc. E esos son os montóns de raíces que agora houbo que retirar. Nos facemos votos para que a piscina de chapoteo corra a mellor sorte que os invernadoiros e que o horto ecolóxico.